Ola, moi bo día a todas e a todos. Estamos aquí para presentar este pequeno pero gran libro, como os tempos de nós, que nos describe como era a nosa cidade hai 100 anos. Acompáñame as dúas investigadoras que fixeron o traballo para esta publicación. Aquí está comigo Mercedes Vázquez Bertomeu, e tamén entre o público Pilar Rodríguez Pirusa, que forman parte da empresa que dende hai moitos anos leva traballando de forma fantástica e moi eficaz sobre a historia de Compostela dende todas as perspectivas. Non nos pode acompañar Marcos Vigo, que é o ilustrador desta publicación, deste caderno, como dos dous anteriores, porque este é o terceiro caderno, pero falará no seu nome Mercedes. Esta publicación, que conta cunha tirada de 10.000 exemplares, vaise distribuir, non se vai poder distribuir como se fixo ata agora, cos dous anteriores cadernos, que era, entre outros, a través dos buses da cidade. Por razóns obvias, neste momento non vai a ser posible. Mentras tanto, se distribuirá a través dos centros socioculturais, das asociacións veciñais, centros escolares, e tamén se pode solicitar no teatro principal. A toda persoa que o solicite se lle fará chegar ou poderá ir a recollelo ali. Compostela nos tempos de nós, unha magnífica xanela aberta daquel Santiago dos anos 20, dos primeiros anos da década dos 30, a partir do ano 20 ata o comezo da guerra civil. Unha xanela aberta a esa época tan decisiva que marca un antes e un despois en Galicia. Introdúcenos claramente na modernidade como cidade e como país, e sementa os avances dunha sociedade máis xusta, máis igualitaria e máis social, que culminaría ca Segunda República. E nós, xunto coas Irmandades da Fala e co Seminario de Estudos Galegos, o di moi ben o preámbulo do caderno, encarnan un novo xeito de pensar Galicia, así a súa lingua, a súa cultura e a súa política tamén como país. Máis que nunca, Santiago sería a cidade da ciencia e do espírito neses anos. Dende logo, eses avances non serían posibles sen a pegada da xeración Nós. Despertou a Compostela e a Galicia cun novo amancer despois dunha longuísima noite de pedra. Marcou as pautas do futuro social e galeguista, creou unha capital cultural e impulsou e dignificou o galego como nunca antes se fixera. Creou unha marca, unha identidade coa que todo o pobo se identificaba, un legado que agora todos debemos coñecer e recoñecer, e por iso decidimos publicar este libro, e por suposto queremos que teña a maior difusión entre a cidadanía de Compostela. Pasolle a palabra a Mercedes, que sen dúbida fará unha exposición excepcional do traballo feito por esta equipa durante estes meses para poder hoxe ter aquí este magnífico documento sobre Compostela e a xeración Nós. Moitas gracias. Grazas. Bo día. Nos este caderno plantexamos como unha continuación do que é o proxecto anterior, non? Entón, que é un proxecto de divulgación, porque entendemos que en Santiago hai como moita historia da catedral e moi pouca historia do resto, que é todo, non? Que é o que viviu a xente nos 1000 e pico anos que temos de historia, non? Entón, asumimos este caderno como unha continuación dun proxecto anterior, iniciado
hai anos, hai un par de anos. E, bueno, en primeiro lugar, queremos dar gracias á concelleira, non? Por mantelo e por entender a necesidade que existe deste tipo de divulgación, non? No que as cousas serias teñen que ofrecerse de maneira que cheguen a todos os públicos, non? Porque no noso caso é moi importante para nunha cidade na que o patrimonio ten tanta relevancia para despertar sensibilidade, actitudes de respeto ao patrimonio, non? E tamén despois outras actitudes e valores cívicos, non? Como son o respecto á convivencia ou a solidaridade, non? Desde esta perspectiva é que nos asumimos o traballo de facer esta pequena obra, non? Que despois, a verdade é que cando está feita parece que como moi doado facela, pero non é así. Non é doado nin deseñar chegar ao que son os osos dos contidos, non? E que é aquelo que queres transmitir, nin pensar como queres transmitilo, e non falemos xa da parte da toda a gráfica, non? Que parece como lixeira, pero en realidade está moi traballada, non? Entón, nos aquí o que quixemos contar é como era a cidade nos tempos nos que se moveron e viviron as persoas que globalmente chamamos a xeración nós, non? Que era unha cidade que en moitos aspectos era bastante distinta da que vivimos hoxe, porque era como, para empezar, moito máis pequena, moito máis antigua, prácticamente era o territorio das murallas e despois, uns barrios así bastante deslavazados, e un ensanche que quería ser, pero que malamente era uns edificios novos no medio de leiras e de naves industriais, non? Era unha sociedade moi xerarquizada, con moita diferencia social, e mentres había xente que vivía neses pisos estupendos que se estaban facendo no novo ensanche, non? Pensamos, por exemplo, nas casas da Senra, non? Pois había xente que vivía en casuchas dunha única habitación, 8 ou 9 persoas nos barrios en Vista Alegre ou en San Pedro, non? Son dous mundos que, xusto neste tempo comenzan a configurarse de outro xeito, non? Esta é unha época, como moi ben decía Mercedes, na que se inician uns procesos que despois queda todo parado e que prácticamente nos recuperaremos ata os anos 80, non? Que, ter unha cidade máis igualitaria en moitos aspectos, non? En Santiago, o máis específico despois da catedral, pero seguramente para a vida da xente, era a presenza da universidade, non? Que foi o espacio de acollida para os intelectuais da xeración nós, uns porque estaban estudiando e outros porque acudían ou eran convidados aos actos que a comunidade universitaria organizaba, non? Xunto a ese espazo da universidade, a xeración nós atopou outro espazo, non tan físico, pero sí, social e persoal, non? De acollida, que foi o conformado pola xente que fundara e seguía mantendo a Irmandade da Fala na cidade de Santiago, non? Que estamos falando dun grupo moi transversal no que había xente que eran desde o Coengo Portela Pazos ao concelleiro Lois Porteiro até xente de orixe humilde como era o concelleiro obreiro José Pasín, non? Todos unidos polo obxectivo de dignificar a lingua e a cultura galega, non? E foi nese ambiente que chegou á cidade o que é a corrente que hoxe chamamos a xeración nós, non? E que realmente floreceu na cidade ata o punto de que ao final a revista acabou saindo, publicándose na propia cidade, na imprenta que tiña Ángel Casal na Rúa do Vilar, non? E tamén houve unha propia resposta a Compostela ao que é o desafío que presenta a xeración nós, non? Que é o Seminario de Estudios Galegos, non? Que é como realmente a resposta, non podía ser outra cousa a ese desafío que se plantea nese momento. Santiago respondeu cunha proposta que significaba igualar a cultura galega e a ciencia que se facía en Galicia a que se facía noutros sitios, non? Dando a esa ciencia e a esa cultura
valores universais, non? De aceptación, de traballo científico, de modo, de metodoloxía, de validez dunha lingua, non? Isto se cadra, bueno, igual que o Seminario de Estudos Galegos, bueno, pois ten o seu lugar, e cando chegue o momento celebraremos tamén o centenario, é moi xenlleiro para Galicia. No caso de Compostela é especialmente significativo, porque ese cadra é a esencia, que esa resposta da que falábamos e que se fala aí, non? Que volve a situar a Santiago como a capital espiritual e cultural de Galicia, non? Que a nosa, o sea, a súa esencia, a esencia da cidade é a capitalidade e o liderado cultural, non? En clave galega, non? E que é o que significa o seminario, é o que significa a presenza de nós na nosa cidade, non? Eso é a mensaxe principal que queremos transmitir aquí, non? Que tamén é un consello para estes tempos nos que vivimos, non? É unha proposta que se cadra, pois, bueno, temos que retomar e repensar, non? E, finalmente, non querería terminar sin transmitir un pouco as claves do traballo de Marcos Vigo, que foi o ilustrador e o que fixo o deseño do caderno e de toda a colección, non? Marcos e nós, non, traballamos nesta idea de que a historia non ten por que ser nin horrible, nin pesada, nin fea, sino que pode convertirse nun produto que sexa amable e atraínte para todos os públicos, non? Esa é un pouco a idea que está detrás do noso traballo, neste caso do seu, non? Entón, a gráfica do caderno é, como nos outros casos, a dun caderno de viaxe, non? No que, bueno, todos son parecidos nesa imaxe, pero son todos distintos, non? E, por iso, pois, ten as fotos pegadas, convivindo co texto, convivindo cos deseños, non? Cos debuxos que parece que son lixeiros, como se foran casi de bocexo rápido, non? Iso que dá dinamismo e fai que sexa bastante atraínte, non? Comparado con outras cosas, non? Úsase o tipo de letra que quere lembrarnos a esa tipografía mecanografiada que teñen as revistas, os números de nós, e unha única cor que é azul, non? Que quere, bueno, pois, lembrar e aludir a a galeguidade, non? Que é o desafío que plantexaron estes homes, non? E despois, pois, bueno, na portada, pois xa se ve que é unha gráfica que tamén intenta, unha ilustración que intenta facer unha homenaxe, non? As portadas de Castelao para nós, non? A verdade é que é como moi atractivo, non? Quedou moi feitiño, tanto no texto como, bueno, sobre todo no traballo de Marcos, non? Que parece que é como, bueno, doado de facer, que se puxo e tal, e non é certo, non? E ten moito traballo, non? Só hai que velo tanto na portada como por exemplo, pois o que é o colofón aquí atrás, non? E mesmo, pois, as ilustracións dos grupos e tal, que están inspiradas en fotografías da época e en debuxos dun artista compostelán da época, non? Bueno, decir eso, que neste pequeno gran libro, neste caderno, non existe nada gratuito, nin na perspectiva documental, nin na perspectiva gráfica, que, como ben decía Mercedes, todas e cada unha das cousas que se utilizan, pois se utilizan para reafirmar e para darlle a envergadura que precisa a reivindicación deste momento da historia de Galiza e da historia de Santiago de Compostela, non? Realmente foi, como ben explicou Mercedes, un momento de renacemento absoluto. Foron anos dunha riqueza enorme, onde se configurou Galicia como, outra vez, como se pensou en Galicia como nación e como país con lingua propia, na que ese patrimonio xogaba o papel máis importante de casi todo, onde a universidade xogou un papel determinante. Naqueles tempos configurouse o que hoxe o campus Sur, a residencia universitaria, cando era reitor Rodríguez Cadarso, a súa
filla foi profesora miña no Instituto Rosalía de Cativiña. Bueno, foi un momento de moitísimo esplendor para Compostela e para Galicia. Polo tanto, creo que este ano, tal e como se comprometeu o Concello de Santiago no seu momento, a través dun acordo plenario, pois había que celebralo. Este é un paso, esta publicación que, como tamén decía Mercedes, é unha publicación de carácter divulgativo para que chegue pois a todos as casas de Compostela e permita pois recoñecernos neses grandes protagonistas de aquel momento que fixeron tan grande o noso país e a nosa cidade, non? Entón, pois nós o empezamos a celebrar neste ano tan difícil, tan hostil a efectos de vida e de todo, pois aportando esta publicación que quedará tamén para sempre. Non sei se hai algunha pregunta. Si, teño unha. Este libro forma parte dunha colección ou é un exemplar? Este é o terceiro caderno que, como tamén explicou antes Mercedes, empezou, os dous anteriores se publicaron no ano 2018. Eu creo que os dous se publicaron no 18, porque no 19 non houbo ninguna publicación. Todos teñen o mesmo carácter divulgativo e todos teñen pois o mesmo xeito, así como de caderno de viaxe. Os outros eran un sobre Xelmírez, o fío do milenario do incendio da catedral e das revoltas compostelás, e o outro estaba dedicado a Compostela festiva, non? O mundo da festa na cidade. Temos planes para o futuro, para seguir completando, falta moito por completar esa historia, esas historias non tan coñecidas pola cidadanía e que nos permiten construir unha imaxe de Santiago, a imaxe de Santiago que merece, non? Porque Santiago foi en moitísimas cousas, ten moitísimos perfís, polo tanto é de obrigado cumprimento pois mostralos pouco a pouco, pero con moitísima certeza histórica, con traballos de investigación que permiten pois contar esas historias con moitísima solvencia científica, histórica. É que hai moita historia da catedral e logo moita tradición oral, que eso é estupendo, e moita historia que non se sabe moi ben de onde sae e que non ten, e que a veces leva a algunhas confusións. Claro, este é un traballo de investigación absolutamente riguroso, cun formato divulgativo. O único lixeiro é o formato. Claro, pero o contido é pois importantísimo a efectos históricos e de investigación histórica. Si, de feito, todos os libros inclúen os tres, ao final un pequeno apartadiño que non é a nosa bibliografía, pero si é o sitio onde se alguén quere aprender un pouco máis, non? As fontes. Pois as principais, non? Pois 4 cousiñas en cada un deles que axudan a que, bueno, pois que iso é onde se ve que un traballo de divulgación está ben feito, cando ti citas as túas fontes ou cando ofreces aquelas máis principais, digamos, ou tal, para que a xente poda seguir o teu traballo, non? Neste caso, o papel que xogou a cidade de Santiago de Compostela en relación con a xeración nos é absoluto. Efectivamente, aquí se publicou dende os inicios prácticamente na Rúa do Villar número 15, na imprenta de Ángel Casal, e bueno, hai que reivindicar ese claro, papel que foi o escenario, non? Xeralmente atribúese, sitúase a xeografía da xeración Nós en Ourense, porque foi onde nace a revista, non? Pero certo que despois, dun xeito ou outro, todos acaban confluindo aquí de xeito permanente, ou pois eso, que viñan os actos que organizaban uns e outros, non?
É algo que é moi descoñecido por parte da cidadanía e moi pouco posto en valor, non? Que, bueno, pois, que realmente onde comeza esa recuperación, esa visualización de Compostela como capital cultural de Galicia, non? Que iso quedara bastante abandonado todo ao longo do século XIX e política por suposto, que despois ven iso todo o fundamento para ser o que somos agora se centrou tamén nesas orígenes. Iso é un pouco que explica por que despois no ano 30, cando se comeza todos os traballos do Estatuto de Autonomía, non? Santiago sexa o sitio elixido para a Asamblea de Alcaldes e para todas esas cousas, non? Cando en realidade non era ni capital de provincia, nin fora nunca digamos a cidade da administración do Estado en Galicia, que foi Coruña, non? Iso se explica por isto, por este traballo que ven destes anos 20 da intelectualidade, non? E da xente da ciencia, non? Non hai ninguna cuestión máis, pois moitísimas gracias eso, que temos exemplares para distribuir por onde a xente pois queira e que estaremos encantados de, se non se poden achegar pois a algún destes espazos ou a teatro principal, pois o mandaremos tamén por correo. Pois nada máis, moitas gracias. Gracias.